Polvo a feira, ameixas a mariñeira ou mexillóns ao vapor son algúns dos principais protagonistas da Festa do Mar de Conbarro que, como non podía ser douto do xeito, traerá os mellores produtos das nosas rías a carpa instalada no peirao da canteira ato próximo domingo 27. Durante a primeira xornada, veciños e veciñas de Pollo compartiron mesa con turistas nacionais e estranxeiros nunha das citas gastronómicas máis agardadas do mes de agosto. Pedimos mexillones, almexas que estaban exquisitas, chopitos a la plancha, pulpo. O que máis me gustou foron as ameixas á mariñeira porque como presidenta da agrupación de mariscadoras de Pontevedra teño que defender o meu produto, iso sobre todo. Pero, repetimos, ya, sí. nosotros en nuestro caso repetimos, venimos hace dos anos aquí también a Conbarro e hai que dar unha huertecita, mellones... Sí, sí, sí. Pero non só de produtos do mar se alimenta esta festa, a música é un dos ingredientes esenciais da cita. Esta noite tocarán Xavier Díaz e as Adufeiras e a fin de semana a Armadiña contará con heredeiros da Cruz daqui da Ría, Ruxe Ruxi ou Defcon 2. David Cibera foi foi o encargado de inaugurar os concertos onte a noite. Caminar por la vida e romper con la monotonía. Sí. Me siento moi querido nesta tierra e feliz de estar aquí esta noche e sabiendo que vamos a hacer un espectáculo guai, lo tengo claro. Ademais, teatro, folclore, exposicións, visitas guiadas, sobradoiros, un programa do máis completo cun nexo en común que, como non, é o mar. En xera de actividades a parroquia poiense de Conbarro este domingo 27, un refrescante plan para este fin de semana!